A veciñanza da comarca reclamou máis recursos nos centros de saúde. Os manifestantes puxeron o foco na falta de profesionais, nas listas da garda, na escaseza de especialistas e na supresión dos PAC. O 12 de abril foi o Día Internacional da Atención Primaria e para conmemorar esta data a plataforma SOS Sanidade Pública convocou unha concentración diante do Centro de Saúde de Ribeira. O tempo non impediu que unha dúcia de veciños de diferentes puntos da comarca reclamaran o aumento dos recursos materiais e de persoal nos ambulatorios do Barbanza. Se xuntámonos tamén un pouquiño, a parte de ser por atención primaria, tamén un pouquiño por as listas de espera tan grandes que estamos tendo, tanto nos hospitales como cando ves ao PAC, porque os PACs están saturados, están cerrando os PACs, ao cerraron os PACs diríbanos, a mitade son para aquí, a mitade son pertenecelle a Noia. Entonces, hai sitios incluso que, según falaron, que teñen que desviarse hasta 20 kilómetros por culpa de que quitan os PACs. Outro fronte aberto é a cobertura das prazas vacantes no persoal facultativo dos centros de saúde. Porque en Aguiño non está completo, en Ribeira non está completo, está pasando así en moitos sitios. Entonces, decideuse xuntar todo Galicia, cada un nos seus ayuntamientos, para pedir que teñamos o médico, que teñamos unha asistencia sanitaria pública ao 100%, non derivándonos aos concertados como están facendo agora en este momento, están derivando a Ferrol, están derivando a Pontevedra, están derivando a Vigo, e nós iso non queremos. Nós temos aquí un hospital comarcal que todo as especialidades que temos queremos ser vistos aquí. E sinala que no caso de que haxa traslados que sexan ao Hospital Clínico de Santiago, non a outras provincias. Pero queremos os médicos de familia nas clínicas ya, e queremos tamén que as consultas do Hospital de Especialidades saquen esas listas opacas que teñen e que poñan as listas claras dunha vez. Porque eu levo desde o ano 23 esperando unha cita. O meu home enfermo de cáncer, que tiña que ter as revisións cada 6 meses agora, hai 2 anos e pico, sin revisión, tendo a que facer nós particular, porque se hai unha enfermedade, ti vas onde seas e buscas por onde sea. E nós iso non queremos, porque nós non podemos permitirnos ir a unha sanidade privada, tendo a nosa sanidade pública. A voceira da plataforma, Marian Rodríguez, recordou que se fixeron concentracións por toda Galicia. Na comarca xuntáronse en Ribeira, Agas en Porto do Son, que se realizou a súa protesta onte á mañá. Porque Porto do Son da nosa comarca do Barbanza é o único centro que se ve afectado por a medida de pechar os sábados pola mañán nos sitios que non hai PAC. Entonces, dende o sábado de Semana Santa deixou de haber esa atención no PAC de mañán. Nós estamos aquí un pouco para reivindicar que a atención primaria se merece estar donde as recomendacións dicen, as recomendacións dicen que o 25% do orzamento debe estar en atención primaria, estamos moi lonxe deso. Nós creemos que ten que volver a ter unha estructura de gestión propia, porque desde que as áreas se integraron, que quedaba no papel moi bonito, a realidade é que a atención primaria e hospitais pequenos se veron comido polo peixe grande, que é o hospital grande. Apuntou que a atención primaria é a porta de entrada dos pacientes sanitarios e afirmou que ten que funcionar ben para poder atender as persoas que o precisen e evitar que aumente a presión asistencial nas urxencias. Aumenta a posibilidade de hospitalización e o aumento nas consultas, porque sobre todo o paciente crónico, se non hai unha adecuada atención por parte do seu médico ou médica de cabeceira, va a acabar ingresando máis veces, e tendo que acudir a urxencias con máis frecuencia. Eso é a razón pola que estamos hoxe aquí. Un medio me preguntaba esta mañán como definiría a situación no Barbanza. Porque, eu definiría como inestable. En estes 2 últimos anos, os que nos seguides, vedes que estuvimos cambiando as concentracións dunha parte a outra, porque cando parece, a Guiño, de repente se quedou sin ningún médico, ve un, despois 2, volvimos a quedar sin ningún, despois volvemos a ter un e outro parcialmente 4 horas ao día. Agora levamos 2 semanas que esas 4 horas non están sendo cubertas. Ribeira, pois en un determinado momento chegamos a estar con menos 5 de 14, en estes momentos falta unha praza de médicos sin familia sin cubrir, está unha praza de pediatras sin cubrir desde novembro. É unha das 2 prazas de matrona. En comparación a como estaba a situación cando arrancaron as protestas, sinalou que houbo melloras, pero lamentou que se hai algunha incidencia, a atención vese afectada pola inestabilidade xeral.
Pois Pobra chegou a estar, de repente, de estar un sitio que tiña ben sempre coberto, de repente apareceu unha semana con menos, faltaban 3 de 6. Eso se recuperou parcialmente, é verdad que unha das prazas en estes momentos está ocupada por unha residente que, como aínda está en período de formación, aínda hai moitos días que sale de guardia, ten que facer certos cursos, co cual a xente que está en ese cuplo pois ten retrasos na atención de 3-4 semanas. Rianxo e Pobra están reclamando esa atención de PAC desde as 3 da tarde, porque son os dous únicos PACs de Galicia que os días laborales abren ás 10 da mañá, ás 10 da noite. Bueno, eu definiría como inestable. Levamos 2 anos cambiando a concentración de sitios según a situación, pero cando melloramos en un lado, empeoramos en outro. A veciñanza seguirase concentrando ata conseguir que a Consellería de Sanidade tome cartas no asunto e se dote do persoal e servizos á atención primaria da comarca.